nome é Starlean e hoxe vou vos contar unha historia dunha xoven chamada Enola Holmes. Enola Holmes é a filla máis pequena da familia Holmes. O seu pai morreu cando ela era moi pequena e os seus irmáns, Sherlock Holmes e Mycroft, abandonaron o fogar pouco despois. Ela viviu ca súa nai e a súa nai enseñoulle educouna dunha forma moi inusual, facéndolle ler todos os libros da biblioteca, xogando a xadrez e artes marciais. Resulta que no seu 16º cumpleanos a súa nai desaparecera. Ela o que fixo foi buscar nun tabuleiro que lle regalou a súa nai unhas palabras e formar palabras. Encontrou unha carta dicindo: "Mira nos crisantemos", unhas flores que tiña na casa. Entrou na cociña e colleu os crisantemos e mirou. E non veu nada. Entón foi a salita, ou a sala de estar, e colleu un cadro e abriu-no. Veu moito diñeiro e unha carta dicindo: "Non estou polo teu ben, estou en Londres". O que fixo foi coller roupa de Sherlock Holmes, porque foi buscar aos seus irmáns e volveron para a casa. Entón colleu a roupa de Sherlock Holmes para pasar desapercibida e entrou no tren. Resulta que aí encontrouse co vizconde de Tewkesbury, ou máis ben dito, o marqués de Badleyweather. Despois deso, ele estaba en perigo porque un asesino quería matar e ela axudouno a escapar. Despois diso, ao saír do tren, chegaron ao seu destino cada un. Ela tiña que seguir o seu destino sin o marqués porque quería encontrar a súa nai. Nun portal encontrou unha cinta de cor púrpura como no seu regalo e douse de conta que ela estivo aí. Ao entrar encontrou moitas bombas e pólvora e douse de conta que o asesino e a súa nai Eudoria estaban compinchados. Despois diso encontrouse co asesino e o asesino intentou afogala. Pero ela era moi lista e fíxose pasar por morta para que el non a matara. Entón botouse para atrás pensando que estaba morta e ela meteulle un golpe tremendo na cabeza e tirouno ao chan. Empezaron a pelear e ela iba cun vestido desos de señorita porque os seus irmáns obligáronlle e ela tamén o comprou para pasar desapercibida. E púxose un corsé desos moi apretados, entón el clavoulle un coitelo e non lle fixo nada. Despois diso, foise a buscar ao vizconde de Tewkesbury ou ao marqués de Badleyweather para salvalo e ter todo en deuda con el. Ao chegar, pois, douse de conta que todos estaban de acordo, estaban a favor, pero resulta que a avoa quería matar a alguén de familia, pois, para darlle o título ao seu tío. Despois diso encontrou a súa nai e preguntoulle por que se foi e díxolle a súa nai: "É polo teu ben, non quería que este fora o teu futuro". E ela, as dúas abrazáronse e empezaron a chorar. O seu irmán Mycroft colleuna e levouna pa unha carroza porque unha persoa estaba compinchado co seu irmán e encontrouna, despois de que se vira ca súa nai. Despois diso levouna pa un reformatorio, pero o vizconde era moi listo e vestiuse de carteiro e levou unha caixa enorme do tamaño dunha persoa. O que fixo foi meter a Enola na caixa e levala pa fora e conseguiuno. Despois diso, eles dous leváronse moi ben e volveron cada un pa a súa casa. Resulta que Enola non quería volver, quería estar ca súa nai, pero a súa nai díxolle que ela quería seguir o seu destino e que non deixara que nadie o fagara por ela, que non o fixera por ela. Ela ao chegar a casa disculpouse cos seus irmáns dicindo que non tiña sentido o que fixo, pero todo eso era un plan para poder escapar da casa outra vez. Escapou, foise vivir a Londres e despois diso estiveron ela e a súa nai xuntas, pero como lle había dito a súa nai antes eso, que tiña que seguir o seu camino, ela fixolle caso e foise e colleu un apartamento ali en Londres e todos os días veuse co marqués. Resulta que eles dous fixéronse novios e así foi. Cada un seguiu o seu camiño e Sherlock e Mycroft pois seguiron de detectives e Enola convertiuse máis boa que en Sherlock Holmes sendo detective, xa que se resolveu moitos casos e fíxose moi famosa, moitísimo. Entón despois diso ela, todo o mundo recoñecía e quería estar con ela, non sei que, pero ela non lle gustaba a fama, así que deixou de ser detective. Entón despois diso cada un seguiu a súa vida normal e non pasou nada máis. Xa estaría.